No pleno municipal deste mesmo mes, o Goberno local de Pontevedra aprobará unha modificación de crédito que permitirá incorporar aos orzamentos da cidade case 15 millóns de euros. Son fondos que proceden dos remanentes de tesourería e que levarán as contas da cidade para este 2021 aos 112 millóns de euros. Vai a supoñer unha inxección de máis de 14 millóns de euros nas necesidades dos veciños e veciñas, sumados xa aquela primeira fase que nós definíamos que era os orzamentos que aprobamos fai meses e a incorporación de remanentes que se fixeron fai algún tempo xa. Por lo tanto, por enriba dos 100 millóns de euros, bastante por enriba dos 100 millóns de euros neste ano para atender as necesidades das pontevedresas e dos pontevedreses. Esta incorporación millonaria permitirá, segundo o alcalde da cidade, reactivar a economía local e atender as necesidades sociais máis urxentes derivadas da pandemia. Rompemos o peto e nesta modificación utilizamos todos os remanentes disponibles neste momento porque consideramos imprescindible xenerar emprego, reactivar a economía e atender tamén as necesidades sociais máis urxentes. Estes fondos adicionais servirán para financiar 52 actuacións, entre as que se inclúe a compra de Santa Clara, a reforma da contorna de Barcelos, o remate das obras do Castañal e diversas actuacións por todas as parroquias do rural. Lores fala de equilibrio territorial. Os investimentos se están facendo en todas as parroquias, en todos os barrios e tamén no centro. E eu teño que dicilo porque así o sinto e é obxectivo que estou dicindo é que nunca na historia de Pontevedra se fixo un volumen de investimento semellante. Contémplase ademais unha partida de 300.000 euros para axudas a autónomos, outros 200.000 para reforzar a axuda de emerxencia social e outros 90.000 para distintos programas sociais e de igualdade.